esta tarde cando chegaba ao plató, Sí. pasoume algo que nunca me acontecera para cando iba a facer o lugar. 28 anos. Iso é moi Cheguei co difícil. coche e estábame recibindo unha gaita en directo aí no parking do plató. Certo ou non certo, Antonio, dos Melidaos? Totalmente. Que era unha gaita dos Melidaos, un dos Iso mellores é un grupos. privilexio, Un privilexio. Que tal estamos? Totalmente, pues estamos moi ben, moi contentos de estar aquí con vos. Moi contentos tamén, teño que dicilo, que levábamos 2 meses, mañá fai 2 meses que non nos viamos, non? Ah, mira que ben. Bueno, pues mira, o lugar... ahora xa parece que a cousa pouco... Pero, ollo, hai que ir pouco a pouco, Non baixemos ningún momento a guarda, que o enemigo sigue aí. Así que, a modiño. Pois alegrámonos moito. Un saúdo para Pepiño, que non pudo vir, pero mandamos aí un saúdo para lá. Claro, sempre levamos aquí con nós. Xa virá, bueno, faltaría máis. Sí, hoxe é un día moi importante para nós, estamos moi contentos, hoxe estreamos novo componente, que este compañero que é Luis Bolón, que ademais, Benvido á familia. está de cumpleanos hoxe. Bueno, por favor, parabéns, non sabíamos se nos estábamos cantando. Bueno, xa veremos. Xa veremos máis adelante. Bueno, estaban en plena presentación do seu disco, pero bueno, seguimos adiante. E vámonos seguir presentando e escoitar todo ese feixe de maravillosas cancións dentro desa portada preciosa dos Melidaos. Volvo a insistir, unha das mellores agrupacións e grupo de gaiteiros que temos na nosa terra. Un placer e unha honra de novo ter aquí a Melidaos. Verán que ben.
os melidaos, música tradicional da nosa terra que é moi, pero que moi necesaria.